Boas tardes, noites. Doulles a benvida no nome da Presidenta do Consello da Cultura Galega, da Comisión Executiva, a este acto non por breve menos intenso. Creo que o viviremos coa emoción que nos produce nestes tempos poder sentir a música en directo. E é un acto que lle pon o ramo, eu diría, non lle pon o ramo, creo, é un paso máis nun camiño que xa se iniciou hai moitos anos. Belén, a xerente do consorcio que está por aquí, me comentaba hai un minuto que é un milagre, e realmente é un milagre, seguir avanzando na posta en valor como ben público dese tesouro que é a música de José Arriola. Eu non vou dicir nada máis porque creo que hoxe a palabra lle corresponde ás dúas persoas que máis tiveron que ver con que hoxe esteamos aquí presentando en estrela mundial realmente estas partituras. Esas persoas as que lle vou dar enseguida a palabra son o mestre Massimino Zumalave, que non necesita presentación e que nos acompaña nesta aventura da Arriola desde as orixes. Massimino Zumalave, que estivo vencellado ao Consello da Cultura Galega como vicepresidente moitos anos, e que é o pai de moitos dos proxectos musicais que hoxe siguen vivos e que son como eses fillos, non, Massimino, que marchan do teu lado, pero que siguen medrando e siguen vivindo e facendo xa un pouco a súa vida. Estou a pensar no Concerto das Letras Galegas, no Vicún Cantar e demais. Por lo tanto, Massimino nos explicará brevemente que significa o día de hoxe nesta aventura Arriola, nesta viaxe Arriola que a institución iniciou xa hai uns anos. E a seguir, Joan Trillo. Estas partituras que teñen nas mans non existirían e non existirían como coidadísima edición sin o saber musical e sin o traballo, o compromiso, o esforzo, a seriedade, a profesionalidade de Joan Trillo, que aceptou incondicionalmente facerse cargo deste traballo de edición musical e a quen lle agradecemos moitísimo, como sempre, pois ese asesoramento que nos presta xentilmente sempre que lle pedimos. Ben, e despois empezará o máis interesante do día, que é Arriola, a música, a voz. Tamén nos fai moita ilusión porque hoxe a voz e o piano pois son de dúas persoas novas que representan un pouco esas novas xeracións artísticas que o Consello da Cultura Galega quere acoller e, na medida das nosas limitadas posibilidades, promocionar. E no piano estará Brais González, que non necesita presentación porque xa é casi da casa. Dicía yo antes que eu escoitei aquí a Brais en 3 ocasións e el me decía que cría que eran 4 as que tocara. E Lucía Iglesias. Lucía Iglesias, que é a gañadora do Premio Gaos 2019, o Premio Gaos que forma parte do concurso de canto que organiza a Asociación de Amigos da Ópera de Compostela, unha iniciativa, en fin, extraordinaria a que lle desexamos longa vida e que o ano pasado, iniciou unha colaboración co Consello da Cultura Galega que dotamos ese Premio Gaos ao mellor intérprete, a mellor intérprete galega. A gañadora do primeiro Premio Gaos, que foi, como lles decía, en 2019, é Lucía Iglesias. E tiñamos tamén moita ilusión de que Lucía, de alguma maneira, recollese ese premio virtual, en certa maneira, hoxe aquí nesta actuación profesional, un pouco na nosa casa, dando mostra dese talento que efectivamente fixo que gañase o certame. Este vai ser o acto, como ven, é un acto sinxelo, pero, como lles decía, intenso, con toda a paixón das persoas que amamos a música e que estamos hoxe entusiasmadas de ser as privilexiadas que vamos a escoitar esta estrela mundial da Arriola. O acto se pechará cun pequeno agasallo navideño que nos teñen preparado Lucía e Brais. E entón, para non circular demasiado e respetar ao máximo as indicacións sanitarias, voulle ceder a palabra en primeiro lugar a Massimino Zumalave, despois subirá a Joan Trillo e despois xa empezan as interpretacións musicais. Moitas gracias por viren, por estaren aquí, por acompañarnos e disfruten da música.
Boas tardes, boas noites. Falar de Arriola é un pouquiño complicado. É dicir, digamos que as primeiras noticias que eu tiven de Arriola era dun bo pianista, pero sobre todo dun neno prodixio. E lembrome, como se fora hoxe, cando Ramón Castromil, o pianista que moito tempo tamén estivo aquí colaborando no Consello e coordinando a sección de música, me ensinara un pequeno libro donde se veía a Arriola de neno tocando piano con un vestido de marinerito. A mí lembrábame o Tazio de la morte en Venecia de Thomas Mann, a película de Visconti. E digamos que, aínda que lle escoitara falar de Pepito Arriola, como decía a xente maior que tería ahora 90, 100 anos, pois supuña que era un neno que tocaba ben o piano e que tocaría como tantas veces se tocaba para as visitas, nada máis. Por iso, cando, creo que era en torno a 2009, 2010, Luís Mera de Ferrol me chama porque a familia López de Ferrol tiña unhas partituras que quería que vira, pois fixemos unha reunión aquí, fomos tomar un café aquí ao Hostal dos Reis Católicos, Luís Mera, Moncho Castromil e un servidor. Foi empezar a ver aqueles manuscritos e pensar se estaba soñando porque era un nivel de música moi alto. Cando un leva xa bastante tempo vendo partituras dos grandes compositores da historia, basta ver unha partitura para saber se estamos diante dun gran compositor ou, dito así con unha certa ironía, dun juntanotas, que tamén hai. Esta boa impresión quedou refrendada cando se empezou a ensaiar a música ca Real Filarmonía para algúns concertos e para algúns discos. Nas pausas dos primeiros ensaios, algunha da xente da orquesta preguntábame, pero de onde has quitado isto? Porque a música era claramente superior a moitas pezas que estamos tocando, pois moitas veces como estreas ou recuperadas de distintos arquivos, non? E incluso, cando xa estaban os discos feitos, digamos que se fixera un traballo moi serio, moi riguroso ca preparación, algún dos músicos da Real Filarmonía me comentou textualmente: de toda a música gallega e de toda a música española que hemos hecho contigo, solo pondría por delante a Manuel de Falla. Claro, isto era un recoñecemento moi grande, porque hai que pensar que do mesmo xeito que os músicos, cando vemos unha partitura, sabemos xa o nivel desa composición, pois os músicos de orquesta, de tocar todas as veces, de cambiar tanto de repertorio, son profesionais que enseguida decátanse de cal é o nivel, cal é a calidade que teñen diante, non? Despois, poderíamos falar moitísimas cousas, pero unha das cousas que me sorprendeu moito é que normalmente os compositores máis importantes da historia de España, se pensamos Manuel Falla, Manuel de Falla, en Guridi, en Turina, en Rodrigo, en tantos máis, teñen como referencia a Francia, teñen como referencia a París. E cando os compositores españoles moitas veces quixeron imitar ou seguir as directrices dos compositores alemáns, fixeron ás veces unhas obras, diríamos, un pouco indigestas, demasiado densas e non de todo equilibradas. Pero, para min, en isto tamén Arriola é unha excepción. E incluso puiden facer o experimento de algún amigo poñerlle, sin decir que algunha das grabacións de Arriola, algunha das cancións, e, ao principio, daba a sensación de que podería ser un imitador de Strauss, de Mahler, é dicir, parecería que o cantante debería empezar a cantar en alemán, pero chega ao momento de empezar o canto, e o canto é sobre texto de Antonio Machado, sobre textos de Cervantes, e agora incluso con estas cousas que se presentan hoxe sobre textos de Sófocles, non? Claro, diante dunha catedrático de literatura tampouco debo falar tanto de literatura nin de unha catedrático de filoloxía, como é a presidenta do Consello, non? Pero o que sí é certo é que os textos que utiliza Arriola tampouco son
na miña opinión, os textos máis comuns, os que coñecemos todos do bacharelato deses autores, de Cervantes, de Machado. E agora, co isto desta ópera incompleta de momento, sobre textos de Sófocles, este Filoctetes, pois está claro que estamos ante un compositor cultísimo, un compositor que paga a pena. E por iso, eu creo que, como decía Loli fai un momentiño, isto é un día importante, pero creo que non vai ser o último, porque estas partituras apareceron recentemente, fai 10 anos saliron todas aquelas que xa están editadas no seu momento, agora hai algunhas máis. Eu penso que, ao mellor, no seu día aparecerán algunhas máis, porque, aínda que se perda a biblioteca dun compositor, é posible que algunha copia a tivera algún solista que lle mandou esa composición. Entonces, eu sigo esperando moitas sorpresas de Arriola, e creo que, aparte do morboso que pode ter a vida da familia Arriola, a prima, todas estas historias que saben tantas veces, no seu momento, a medida que se coñeza máis, estaremos cada vez máis entusiasmados pola calidade. Entón, eu agradezo moito que me invitedes a falar dun compositor no que creo, no que admiro, e animar a señora presidenta do Consello e a coordinadora da sección, a estas dúas amigas, a que tamén, aínda que a edición é moi importante, hai moita xente en Galicia que non pode ler música. Entón, sería moi importante ir pensando en facer algunhas grabacións, non só das obras orquestais, tamén do cuarteto, da música de piano, porque é moito o público que o poderá disfrutar e que o pode valorar a medida que se vayan facendo grabacións. Decir tamén que o traballo do mestre Trillo é fantástico, é dicir, as copias sempre para tocar nas orquestas non ofrecen nunca dificultade, iso é tamén algo moi de agradecer, entre outras cousas, porque aquí está a xerente do consorcio, unha hora de traballo dunha orquesta profesional son moitos cartos, e non se poden malgastar para correxir erros innecesarios, é dicir, hai que usar ese tempo para sacarlle rendimento e non para correxir erratas, erros e equivocacións. Entón, agora con estas tamén supoño que será así, e comentei varias veces que sentí moito non saber do Arriola compositor fai máis de 20 anos, na época en que tiven a gran suerte de poder tratar con certa frecuencia a don Gonzalo Torrente Ballester, outro ferrolán que naceu poucos anos despois de Arriola, porque seguro que el podería aportarnos moita información, e incluso eu poderíame permitir decirlle a don Gonzalo, su imaginación non é tan grande para escribir en unha novela lo que ha sido la vida real de José Arriola. Pero, bueno, que disfrutemos moito de todos estos, non me estendo moito máis, o importante, como decía Loli, que escoitemos a música, que valoremos esta gran calidade que ten a música de Arriola, e que incluso, aínda que isto pode parecer un pouco lonxano, a alta calidade da cultura galega non debe estar tan lonxe do que nos repiten tantas veces este ano que a xeración nos. Estes valores universais da cultura galega creo que tamén en Arriola poden ser un bo exemplo do que debe ser a nosa terra. Discúlpeme que non me poda quedar a todo acto, pero hoxe teño que facer un concerto dentro de un rato, entonces terei que, aparte de disfrazarme convenientemente, terei que pensar un pouquinho, concentrarme no que teño que facer. Moitas gracias. Boas noites a todos. En primeiro lugar, quero agradecer ao Consello darme a posibilidade, unha vez máis, de publicar estas obras que apareceron agora de Arriola. Se unha novela non se publica, non existe.
E se publica, é posible que a xente poda lela e poda acceder ao seu conteúdo máis ou menos bo. Na música é a mesma cousa, pero ainda é máis grave. Se non publicamos unha partitura, iso ainda non é a música. Mas porque a música existe só cando se toca ou se canta. Mas sen partitura non podemos ter intérpretes que canten, toquen, etc. Por iso a publicación da música é fundamental, igual que é fundamental para a literatura ou para os ensaios ou para calquer outra cousa. Eu recoñezo que no mundo da cultura a música non ocupa un lugar moito importante, non é considerada quizás tan valiosa como pode ser a literatura ou outras artes ou outros estudios, mas só quixera lembrar un par de exemplos. Lembrade que a primeira aparición literaria do galego, as cantigas medievais, son obras musicais, aínda que na maior parte dos casos non se conserva música, porque como eran cancións, a música sabíase de memoria, mentres que o texto, todos sabemos por experiencia, que unha canción acordámonos da melodía, mas non sempre nos acordamos do texto. Entón, os textos, a música, en moitos casos, en casi todos, perdéronse, mas ficaron os textos. Incluso há críticos literarios que a veces non valoran debidamente eses textos porque repiten cousas, frases, etc., esquecendo que esas repeticións eran necesarias porque eran cancións. Lembro outro feito. Na década de 1780, a final desa década, na Catedral de Santiago, cantáronse no Natal 3 villancicos galegos. É a primeira vez no galego moderno que aparece o galego como lingua literaria e aparece nuns villancicos, non en obras poéticas ou romances ou cosas. E isto acontece casi 100 anos antes do chamado Resurdimento. O sea, un caso, se queredes, máis clamoroso. Bob Dylan acaba de levar o Premio Nobel pola súa poesía e moitas veces tamén esquecemos que Bob Dylan non é propiamente un poeta, é un cantautor. Os seus textos son cancións. Digo isto porque a música ten un valor cultural importantísimo que debíamos valorar igual que as outras artes ou que as outras publicacións, pero que a veces non é así. Mas para que a música exista, repito o que dicía ao principio, é preciso publicar. E a prova, se queredes unha prova que acabamos de experimentar neste caso, na primeira edición que fixemos cando apareceu, cando Luís Mera se nos presentou con toda unha serie de fotocopias de obras de Arriola, é que don Ramón Castromil decidiu proceder á súa publicación. Publicamos unha parte da obra 6 poesías de Antonio Machado. Pero só podemos publicar desde a sexta até o fin. E a propia sexta faltaba a primeira página, porque nas fotocopias que Luís Mera conseguira non aparecían os números de 1 ao 5 e faltaba tamén a primeira página do número 6. Agora, no novo legado que apareceu de Arriola, aparecen os 5 primeiros números e aparece tamén esa página que faltaba no número 6. E, curiosamente, non aparecen o resto dos números das poesías de Machado. Ou seja, que se non se tivera publicado esa obra no seu día, o que apareceu daquela, hoxe non teríamos a obra completa. E temos a obra completa gracias a que foi publicada esa parte no seu día
e agora apareceu a parte que faltaba e podemos publicar esa obra inteira, que, Massimino sabe ben, é unha das obras máis importantes de Arriola. Por eso, insisto, é preciso proceder constantemente a publicar, porque é a forma de recuperar a nosa historia musical galega e que esta historia musical, que é moito máis importante do que pensamos, pensada, por exemplo, que aquí no Arquivo da Catedral de Santiago hai máis de 5.000 obras. O sea, depois, sen falar da de Tui, de Mondoñedo, Lugo, etc. Entonces, creo que este traballo é necesario e por eso agradezo ao Consello darme esta oportunidade. Moitas gracias a todos.
Ben, moitísimas grazas, Lucía, moitísimas grazas, Brais, moitísimas grazas ao mestre Arriola, alá onde estea, que eu non sei onde está, desde logo está aquí, foi espectacular, creo que todo o mundo concordará comigo. Quería dar un par de avisos de grazas que nunca sobran. Esta espléndida edición tamén é resultado do traballo das profesionais da casa, nesta ocasión da responsable do Arquivo Sonoro do Consello da Cultura Galega, Cristina Pujales, e da responsable da sección de publicacións, Begoña Tajes. Sin os seus desvelos, a edición non sería tan redonda. O concerto non se está a emitir en streaming porque queríamos garantir, dentro das nosas limitacións técnicas, a maior calidade de son, pero sí que se está a gravar e se vai subir ao noso web nuns días, tamén como agasallo navideño. E eu, para rematar, voulles dar a eles a palabra. Quería pedirlles se nos podían facer unha brevísima presentación das pezas que interpretaron. Debímolo pedir ao principio, quizáis, pero, bueno, así tamén o efecto sorpresa é maior. E quería facervos unha pregunta. Claro, a mí me impacta moito cando vexo xente tan nova con tanta madurez musical, non? Pero que supuxo para vos o encontro musical cun compositor como Arriola? E xa pechades vos o acto con ese, insisto, agasallo navideño que lle pedimos un pouco a maiores e que eles tiveron a xentileza de escoller para nós, e sorpresa, eu non sei o que van interpretar como broche do acto. Por lo tanto, deixolle xa a eles a palabra e a voz. Boas a todos en primeiro lugar, e gracias por estar aquí. Respondendo a túa pregunta sobre que supuxo traballar estas pezas, sempre traballar unha estrea absoluta é algo que supón un reto, non? Como intérprete, en tanto en canto non hai referentes, en moitos casos interpretativos, estéticos ou estilísticos. O que pasa que a maioría das veces unha estrea supón, en certo modo, estar polo menos en contacto co compositor, non? Que pode guiar un pouco o proceso. Enfrontarse a estas obras de Arriola, como supuxo tamén aquí no pasado enfrontarse ás obras de Fray Sarmiento tamén, supón para nós, para os intérpretes, estar a veces mirando o vacío, non? Mirando a nada, non? E polo tanto é un reto mayúsculo, non? Como intérprete, ser quen de encontrar os vericuetos, non? Os camiños, as veredas polas que podes camiñar, non? Interpretativamente, estéticamente, é unha música que en certos momentos, sobre todo, vese nos líder, un pouco ambigua, non? Parece, eu non sei, non? Pero semella como que estaba buscando, tentando atopar un camiño, non? Propio, estilístico, misturando algunhas cousas, entón, foi, non sei se difícil, pero foi, dende logo un reto, non sei se o acabamos, pero dende logo o intentamos. Sí. Bueno, primeiro de todo quería agradecer ao concurso de Compostela Lírica e ao Consello por haberme invitado e poder estrear estas obras. Bueno, non sei que máis podo añadir o que dixo Brais. Máis que nada, o noso traballo era de encontrar un estilo totalmente novo, polo menos para min, porque estou acostumado máis a facer un repertorio máis clásico, barroco, incluso romántico, pero non chegando, algúns momentos vese unha Arriola moi contemporáneo, en outros momentos unha Arriola máis romántico. É realmente un reto para todos nós, que estamos aproximándonos ao repertorio nun primeiro momento, porque claro, a única representación deste repertorio agora será nosa, entón tamén é unha carga tamén para nós que asumimos con moitísimo gusto. E despois, falando do repertorio, que preguntaches ti, Dolores, eu o que vi no repertorio, sobre todo na letra, foi os temas. A primeira parte foi unha parte máis que trata da dor que sentía Arriola. Como Arriola vivía uns momentos de guerras mundiais, guerras civís, vese unha tipo de dor que xa falamos Brais e máis eu nunha entrevista desto, unha dor moi intimista,
De feito, no lamento, din, unha dor que non pode chorar, non se pode exteriorizar. Entón, non sei, parece un sufrimento tan arraigado tamén a cultura galega, que non se pode exteriorizar, que está dentro, e que, en certa maneira, como din, unha dor tan grande que fanos morir, non? Unha dor que non se pode soportar na vida. E despois, na segunda parte, é unha música xa máis alegre, fala moito de amor. De feito, a terceira o que fala do amor que sente por unha muller, como ama, en que maneiras, de todas as maneiras do mundo. Este amor sempre alude ao tema da morte. É dicir, incluso os temas felices, os temas que non están soamente enfocados na dor, sempre hai ese punto de morte, ese punto de angustia, ese punto de dor. O que vin eu de Arriola, non somente eu como compositor, como alumno de Strauss, veo a memoria histórica e aquelas persoas que en España aún seguen sen estar enterrados dignamente, esas persoas olvidadas. E Arriola é unha persoa olvidada. Aínda que voltara como unha persoa que cantou, que tocou no Metropolitan Opera, no Carnegie Hall, que tocou incluso para Caruso, e que cautivouno. É unha persoa que volta a España e que non existe. Non é unha persoa, é unha persoa olvidada. O que era un neno virtuoso dedícase a dar clases particulares de música, cando estivo nos mellores teatros do mundo. Tamén representar esta música para min e para Brais, agora nestes momentos tan complicados que a emigración das nosas familias está tan preto de nós, é tamén unha maneira de recordar que de Galicia saíron moitísimas cousas boas e que seguen a sair, e que, aínda que o de fora sexa moi bo, gustanos todo o que está fora e o que ven de fora parece que é mellor, pero tamén saíron cosas boas de aquí, tamén hai xente de aquí que estudou aquí, que fan cousas moi importantes fora e que non o recordamos sempre. Entón, bueno, pois realmente eso foi o que supuxe Arriola para mí. Gracias. E bueno, agora imos facer non é Arriola, pero imos tocar un villancico en galego. Esperemos que vos guste. Gracias.
ilusión.